O Bloque Nacionalista Galego convocou os diputados e diputadas das forzas políticas para este mércores a unha reunión para ver de axilizar a tramitación da lei de transferencia da AP9 ao noso país, tendo en conta que foi admitida a trámite o día 2 de febreiro, que o BNG solicitou que fose tramitada por urxencia, que a mesa admitiu esta solicitude e acordou ese trámite de urxencia no día 9 de febreiro, máis que dende entón, de maneira injustificada, durante 15 semanas consecutivas, foise prorrogando o prazo de emendas, dilatando a tramitación dunha lei que xa se leva feito esperar durante moitos anos. Simultaneamente, o Bloque Nacionalista Galego trasladou un escrito á mesa solicitando que non se prorrogase de novo ese prazo de emendas. Onte, a mesa, na súa reunión habitual, acordou no sentido que pedía o Bloque Nacionalista Galego, polo tanto, hoxe finaliza ese prazo de emendas. Isto fainos pensar que, se non se producen novas dilacións, nos meses de outono pode estar concluída a tramitación da lei de transferencia da AP9 e veremos, pois, que se dá un paso máis nun camiño que, polo menos para o Bloque Nacionalista Galego, ten un obxectivo claro, e é que a AP9 pasa a ser unha autoestrada galega e libre de peaxe para acabar dunha vez con todas coa estafa legalizada que supón para o noso país e coa discriminación que supón para Galiza unhas peaxes tan elevadas e unha concesión de longa duración que finaliza aínda no ano 2048. Este é un primeiro paso, pero hai que seguir traballando para ese obxectivo de termos unha autoestrada galega e libre de peaxes que acabe tamén con ese atranco que supón para todos os galegos e galegas, para as actividades económicas do noso país, esas peaxes tan abusivas. Por tanto, esperamos que as forzas políticas non dilaten máis esta tramitación e que poidamos ver cumprido ese obxectivo o antes posible. E, entre tanto, continuamos reclamando ao Ministerio de Transportes que poña en marcha canto antes aos descontos acordados co Bloque Nacionalista Galego, establecidos no acordo de investidura, os descontos para usuarios recorrentes, que non se suba máis as peaxes conforme aos convenios de 2011 e 2013, que se libere de tráfico de peaxe o tramo entre Vigo e Redondela. Entendemos que tampouco hai ningunha xustificación para que unhas medidas que tiñan que ter entrado en vigor un día 1 de xaneiro aínda non estean neste momento. O último anuncio do Ministerio é que comezarán no mes de xullo. Agardamos que así sexa, pero agardamos tamén que se poñan en marcha tal e como están acordadas co Bloque Nacionalista Galego, como insisto, nese acordo de investidura, porque este é un compromiso que se estableceu co BNG, pero é un compromiso con todos os galegos e galegas, e hai moitas persoas que están esperando, que queren que o goberno cumpra estas medidas, porque queren que o goberno cumpra e empece a cumprir dunha vez por todas con o noso país.